Bueno, moi boa noite, moi benvidas e benvidos a esta celebración, porque penso que é unha celebración o que temos aquí hoxe. Imos facer a presentación dun proxecto que é moi ilusionante, moi grande e moi atractivo. E ten unha parte negativa, quizá, que é a de ser casi pretencioso, non? Nos seus obxectivos, de querer abarcar moito, pero ten a parte positiva de que eses obxectivos son bons, tanto desde o punto de vista subxectivo como obxectivo. Creo que son bons, creo que son xustos e creo que son innegablemente adecuados e, dende logo, que están totalmente enraizados, nunca mellor dito, co espírito deste grupo, do Grupo Naturalista Hábitat. Vou a deixarvos xa, non vou a enrollarme máis e vou a deixarvos xa coa presentación do proxecto. Non sei se, Santi, queres facer algún pequeno comentario. Moi rápido, todos estes proxectos que aparentemente parece que non hai pouco traballo detrás ou que se sacan así como se fora unha receta de cociña moi rápida, hai moitos, polo menos desde o ano 2022-2023, que se empezou a pensar un pouco neste proxecto e, bueno, chegamos a este punto, estamos todos moi contentos, igual nos gustaría que fora un poquinho antes, pero realmente hai moitísimo esforzo detrás de moita xente, que xa comentará a Tocha un pouco tamén quen botou unha man ou quen está aquí e, bueno, sobre todo, contar cos compañeiros, con outras entidades para intentar facer esta iniciativa casi un pouco de toque de campana, de alarma final, un pouco a lo que estamos viviendo actualmente en el territorio gallego, ¿no? E yo creo que le damos ya paso a Tocha, que nos cuente un poquito de qué va el proyecto y nada, para adelante, y empezamos. Sí, únicamente aproveitar para agradecer a todos os que fixéchedes posible chegar hasta aquí, os que permitíchedes convertir unha idea maravillosa, pero que era unha idea simplemente en algo real, e aproveitar para chamar aos que todavía non estades dentro a que vos integredes neste proxecto que, como veredes agora, o merece e moito. Ato? Eu xa teño. Ti xa estás lista. Gracias. Ben, pois chegou o día do parto, porque isto levase cociñando tempo e a verdad que eu esta última semana sentía eso, como que estábamos nunha conta atrás, como que está a punto de dar a luz e hoxe por fin chegou ese momento de que este proxecto vexa a luz literalmente, porque ata agora estivémolo traballando, pois eso, entre nós, os membros do grupo e algún colaborador externo, e por fin agora todo o mundo, toda a sociedade vai saber o que estamos argallando. Non é casual que o presentemos hoxe, 21 de marzo, que é o Día Internacional dos Bosques. Entón, escollemos esta data porque nos parecía pois, moi axeitado. Este é un día que, bueno, un día declarado polas Nacións Unidas que se leva celebrando dende 2013, relativamente recente. Hai outros días internacionais máis antigos. E, bueno, ven dunha comisión que houve en xuño do ano 97, onde a ONU estableceu que a ordenación e conservación e desenvolvemento sostible de todos os tipos de bosques pois, é fundamental para o desenvolvemento económico e social, a protección do medio ambiente e os sistemas sustentadores da vida no planeta, e que os bosques son parte do desenvolvemento sostible. Penso que nada do que din aquí nos sorprende, o sea, isto é unha afirmación que creo que a meirande parte da poboación comparte, pero, bueno, é moi bonito poñelo no papel, pero a realidade igual é outra. E, claro, hai que empezar por preguntarse que é un bosque. E esta pregunta, que parece moi doada de contestar, pois igual non é tanto. Entón, se cada un de vos facedes un exercicio de reflexión de intentar explicar que é un bosque, aí empezan a xurdir dúbidas. Non podemos atender simplemente o significado en sí da palabra, e aí poño as definicións de dous dicionarios, da Real Academia Galega e da Real Academia Española, que, bueno, veñen dicindo algo moi escueto, un monte poboado de árbores, ou un sitio poblado de árboles e matas. Queda aí. Non é falso, pero falta algo. Puxen outra definición que tamén se axeita dende un punto de vista como moi técnico, da FAO, do sector de agricultura da ONU, que define un bosque como unha superficie de terra de máis de media hectárea, con árbores de altura superior a 5 metros, unha coberta forestal de máis do 10%. Entón, bueno, vedes que xa entra en parámetros máis técnicos.
pero aínda a min faltábame algo tamén nesa definición. Entón, puxen outra que me pareceu, polo menos coa idea que eu teño de bosque, que me pareceu a máis axeitada, que é da Asociación para a Recuperación de Bosque Autóctono de Arba, que definen un bosque como un ecosistema natural, complexo, dominado por especies arbóreas, autóctonas, locais, e toda a vegetación acompañante que conleva. Tamén animais, fungos, microorganismos do solo. Todos estes elementos non só están, senón que establecen entre sí interrelacións que perduran no tempo e se autoabastece sin necesidade alguna da intervención dun ser humano. Para min esta definición dá no clavo de o que é un bosque. Non é un mero conxunto de árbores, senón que é unha rede moito máis complexa, un ecosistema moi, digamos, moi traballado dende o punto de vista de biodiversidade. E isto nos leva a reflexionar ou a chegar á conclusión de que un cultivo forestal non é un bosque. É algo que hoxe en día parece que se está mesturando estes dous conceptos e que calquera cousa lle chaman bosque, pero non é o mesmo. E un dos principais obxectivos deste proxecto, como obxectivo pequeno, é poñer isto sobre a mesa e facer a xente consciente de que non son iguais bosques que cultivos forestais, que independentemente de que sexa un cultivo forestal dunha especie ou doutra, mellor ou peor, non é o mesmo, porque nun cultivo forestal as árbores non cumplen esa función ecolóxica tan intensa como nun bosque, nin hai outra serie de organismos relacionados, vegetación acompañante, toda esa fauna e flora asociada que están presentes nun bosque de verdade, digamos, un bosque no sentido máis estricto da palabra. E aquí chegamos a outra reflexión que Galicia, que é moi verde. Isto é verdad. Sempre tivemos o noso país en consideración de un país verde, pero claro, agora é máis verde. E se cadra ás veces ou nos deixamos convencer ou por non reflexionar ou porque nos colan un gol pola escuadra, pois pasa por bosque o que non é bosque. E aquí, bueno, puxo unha infografía, un cartel dunha asociación que quixo poñer isto de manifesto, a diferencia entre un bosque e o que nos queren facer creer que é un bosque, e logo unha campaña do goberno autonómico do ano 2003-2004, creo que foi, que, bueno, publicitaba Galicia como destino turístico con esa maravillosa foto que para mí é moi representativa do que a día de hoxe é a paisaxe ou o medio natural galego, non? Eso é o que se vendeu como Galicia, sensacións vivas. E hai unha foto dunha casa rural completamente rodeada por unha plantación de eucaliptos. Entón, isto a min fíxome pensar moito, ahora xa este cartel xa case non se atopa polas redes, xa está case desaparecido, pero, bueno, dá bastante no clavo de en que momento nos atopamos, non? Espérate. Paso dúas xuntas. Vale. Entón, Galicia é moi verde, pero claro, no outono, pois, deberíamos ter unha paisaxe tipo isto, unha paisaxe outonal das que temos metidas na memoria, das de toda a vida, con árbores con follas marróns e vermellas, árbores desnudas, que quedan simplemente as ramiñas, o descuberto, pero a realidade é que no outono Galicia sigue sendo verde. Entón, estamos perdendo non só biodiversidade, estamos perdendo paisaxes, identidade. É como, non sei, como estas cidades, grandes capitais que vas ali, todos os restaurantes son grandes cadeas de alimentación, non? Xa non tes un sitio local onde ir a comer. Pois está pasando máis ou menos o mesmo, xa non temos espazos propios nosos, senón que é todo a mesma paisaxe que podes atopar en outros sitios de Europa ou do mundo, porque son plantacións forestais. E, dende logo, xa case non temos cores de outono. Pero, bueno, non é só unha cuestión de paisaxe. Ten unhas implicacións ecolóxicas, que non teñamos, que esteamos perdendo os nosos bosques, porque as plantacións, en xeral, os cultivos forestais, teñen un impacto no solo, sexa polas especies que albergan ou pola maquinaria que traballa neles,
efectos negativos para a flora autóctona por competencia, diminúen a biodiversidade dos solos, non son tan ricos, os invertebrados e fungos que habitan nun bosque, digamos, normal, non me gusta usar esta palabra, pero nun bosque de verdade, pois nunha plantación non están presentes nin a metade das especies, son entornos pobres en canto á biodiversidade, e, bueno, en ocasións están compostos por especies que chaman ou que axudan ao lume, non? Cando hai un incendio, pois digamos que nestes ambientes de cultivos forestais se expande moito máis do que sería nun ecosistema san. E a conclusión de todo isto, pois, é que estamos a perder os nosos bosques autóctonos. É dicir, estamos perdendo as nosas fragas, non? Ese nome co que sempre se designou, pois, ese típico bosque galego, inda que logo hai matices, hai varios tipos de fraga, pero estamos perdendo as nosas fragas. E poño aí esa imaxe que tamén me parece moi representativa, pois dun pequeno rodal de fraga autóctona asediado completamente por cultivos forestais, non? Iso no corazón do Eume. E ao perder as nosas fragas, como dicía antes, non estamos só perdendo biodiversidade, estamos perdendo identidade, cultura, patrimonio inmaterial, lembranzas, lendas, anécdotas. Este tipo de ambientes, as fragas, os nosos bosques, estivo sempre presente na cultura popular. Hai un montón de lendas asociadas, tradicións, mesmo chegaron a formar parte, a protagonizar unha coñecida novela, El bosque animado. Entón, isto sin fragas non sería posible. E neste contexto, por casualidades da vida, pois chegamos a coñecer este proxecto que se desenvolveu en Gran Bretaña a través dun coñecido colaborador de Hábitat e que, aparte de darnos a ver este proxecto, nos puxo en contacto co principal impulsor del, cun mecenas británico que foi o que apoiou esta campaña. Entón, nos contactou con el e, para nosa sorpresa, pois esa persoa quería facer algo similar a isto en Galicia. E dixemos, guau, isto nos impresionou bastante, non? Porque este proxecto, polo que coñecemos del, visitar a página web e pouco máis, parecía maravilloso, moi ben feito, con uns logros importantes. Entón, nos ilusionou, pero a vez nos deu un pouco de vértigo. E, ano e pico despois de maduralo, pensalo, traballar dende a sombra, antes de dar a luz, de que saíse a luz o proxecto, pois xeramos, digamos, a réplica ou inspirándonos nese proxecto británico, chegamos a facer o noso proxecto de Fragas Perdidas, que hoxe vos presentamos aquí. Aí xa poño unha portada, unha imaxe da páxina web que saiu hoxe, que xa se pode consultar en aberto, e vamos ir vendo un pouco de que vai isto. Este proxecto das Fragas Perdidas, queremos traballar coas fragas atlánticas, que son bosques, aí tedes todos os tipos de nome que se lle poden dar, e seguro que algún máis, bosques húmidos tépedos, ou bosques tépedos chuviosos, bosques oceánicos ou bosques atlánticos. Atlánticos dende a nosa perspectiva. E aí tedes un mapa onde están representados a ubicación deste tipo de ecosistemas en todo o planeta. Entón, podedes comprobar que non é un tipo de hábitat tan común, non? Que igual para nós as fragas é algo como diario, ou agora xa menos, pero antes máis, pero no contexto mundial son ambientes escasos e reducidos a uns lugares moi concretos do planeta. Entón, xa só por iso, merecen da nosa atención. Para considerar unha fraga como fraga atlántica ou bosque húmido tépedo, o factor clave é a choiva. Estamos traballando ainda na definición adaptada a Galicia deste tipo de ecosistemas, porque según os lugares do planeta, digamos que os baremos varían un pouco, pero andamos en torno a unha precipitación anual media superior a 1.500 litros metro cuadrado. O sea, que chova moito. Que
somos conscientes que en Galicia chove moito, pero hai lugares onde chove moito, moito. E eses son os sitios onde as fragas atlánticas se desenvolven mellor. E non só conta a cantidad de choiva, tamén é importante a estacionalidade, é dicir, que esa choiva estea repartida ao longo do ano. Non vale que chova moito no inverno e logo no resto do ano estea seco. Non ten que haber auga, choiva regularmente. Para iso importa moito a frecuencia. Mais ou menos establecemos que os días totais de choiva ao ano deberían ser superior a 200. E, sobre todo, unha das claves é que ten que haber precipitacións no verán. O sea, os veráns secos non darían lugares propicios para que haxa unha fraga atlántica. Non só importa a choiva, senón tamén outros factores. O segundo máis importante é a temperatura, porque estes bosques se desenvolven en lugares onde a temperatura é relativamente constante durante todo o ano, que non sexan nin moi fríos no inverno, nin moi cálidos no verán, unha media alrededor de 15 graus. E é importante tamén que non haxa xeadas, ou se as hai, que sexan poucas e non moi intensas. E logo hai outros factores menores, como pode ser a topografía, que tamén influe na existencia ou non de fragas húmidas en certos lugares. Igual nunha zona de Galicia onde o clima é algo máis seco, máis tirando ao Mediterráneo, pois nunha ladeira norte dun monte ou en vales encaixonados, vales profundos, poderíamos atopar este tipo de ambientes. E como caracterizamos unha fraga atlántica? O sea, vimos as condicións ambientais que lle son propicias, pero se vamos un día ao monte, como saber se estamos nunha fraga atlántica? Tamén estamos traballando neste apartado para definir, digamos, os parámetros máis concretos, con listados de especies e demais, pero así en rasgos xerais ten que haber bosque, o sea, arbolado, bosque mixto caducifolio, sería o típico, a especie prototípica sería o carballo, pero non a única, é dicir, un entorno poboado solo por carballos non sería unha fraga atlántica, non tería por que selo. Hai unhas 22 especies arbóreas que podemos atopar neste tipo de bosques. Tamén é importante o sotobosque, esas árbores de menor porte ou arbustos altos que enchen, digamos, o medio bosque, como as abeleiras ou os loureiros, plantas herbáceas tamén, moi típico que haxa mentas ou os amorodos silvestres. Pero unha cousa que, digamos, definitoria son as epífitas. Nas fragas atlánticas, nas fragas húmidas, vamos a topar, non digo que sempre, pero con gran facilidade e gran abundancia, as epífitas, que non é outra cousa que plantas ou biodiversidade vegetal que medra en riba de troncos de árbores ou de pedras, normalmente. Isto é posible pola gran humidade que hai nestes ambientes. Entón, digamos que poden medrar en lugares que non son solo. Aí temos unha imaxe de liques e de musgos, que serían dous dos grupos botánicos que podemos atopar como epífitos, ou fungos e tamén fentos. Co que vos comentei antes de parámetros climatolóxicos e este conxunto de grupos botánicos, aquí temos un mapa de bioclimas de Galicia que se podería xeitar bastante a onde podemos atopar fragas atlánticas. Tamén estamos a traballar, como esta presentación de proxecto, temos moitas cousas por diante que facer e estamos traballando nunha cartografía máis específica. Isto é un mapa de bioclimas, pero queremos facer isto adaptado á presencia das fragas en Galicia, mapear a distribución potencial en función de indicadores botánicos a certas especies de flora que consideramos definitorias das fragas atlánticas e facer este tipo de mapas con distribución potencial e real nun futuro. Pero, bueno, para que vos fagades unha idea, a franxa máis escura, máis azul escura do mapa é onde case seguro deberíamos atopar fragas atlánticas e na azul máis clara, bueno, depende un pouco tamén dos factores locais.
E na amarela sería raro que as houvese, pero tampouco é blanco ou negro. Podría haber, pois, como vos comentaba, en canóns, en lugares así máis sombríos. E que é o que queremos facer neste proxecto? Aquí temos un montón de ideas e de promesas por diante, que, bueno, esperemos que cheguen a materializarse. Temos como 4 grandes áreas de traballo: o coñecemento, a divulgación, a conservación e a colaboración. Entón, dentro do ámbito do coñecemento, pois é necesario saber onde están as fragas, cartografialas, caracterizalas, que especies hai nunha fraga, cando podemos considerar que unha fraga é atlántica, ou sea, un bosque húmido atlántico, ou é outro tipo de bosque ou de carballeira, e documentalas con fotografías, con inventarios de especies, todo o que sexa ampliar o coñecemento destes espazos. Isto é base para logo poder facer divulgación, contarlle a xente, amosarlle a xente a riqueza que temos con este tipo de hábitats. Dende faladoiros, obradoiros, saídas de campo, publicar algún tipo de guía, igual de especies botánicas que haxa nas fragas, infografías para redes sociais, calquera peza de información que axude a que a xente coñeza mellor estes sitios, porque o coñecemento vai dar valoración. Un paso máis alá é a conservación. Aquí xa son actuacións que vayan encamiñadas a protexer, conservar as fragas, dende retirada de especies exóticas invasoras, limpeza de residuos, que desgraciadamente se atopan bastante, cuestións como emitir alegacións e facer denuncia ambiental en casos en que se cometan agresións contra estes ambientes, ou actuacións de custodia do territorio, entrarían neste apartado, e, bueno, máis cousas que se nos podan ocurrir. E, por último, colaborar. Para moitas destas accións que vos comentei é necesario colaborar con moita xente, con entidades amigas coas que xa vimos colaborando, entidades novas que aparecerán, coa propia veciñanza, xente que vive no territorio, é moi importante que se involucren e que colaboren na conservación das fragas, con institucións, xestores, bueno, sempre nun enfoque participativo. Fago fincapé na colaboración porque realmente é a base de que isto saia ben. En xeral, en calquera proxecto, pero neste especialmente, é un proxecto en que calquera pode participar, calquera persoa, sen ter coñecemento ningún do que unha fraga, pero o beneficio colectivo, porque se conseguimos frear o deterioro das fragas e non só iso, senón recuperar algunha que se perdese, iso é un beneficio para o conxunto da sociedade. Entón, vou indicar agora como podería un colaborar, que igual algún de vos xa se está preguntando que podería facer eu, porque isto sona como moi imposible, non? Son obxectivos e un se ve tan pequeno que di, como podo facer eu que non se degraden as fragas? Bueno, hai moitos niveis de colaboración. O máis básico e o que queremos dar, digamos, maior pulo é que a xente nos informe de cousas. Entón, na páxina web que acabamos de abrir, no menú superior hai un apartado así bastante destacado que pon colabora. Pois ao entrar nel, en canto se navega un pouco pola páxina, hai un botón de ir ao formulario. E aí temos un formulario bastante sinxelo, intentamos facelo o máis sinxelo posible, para que calquera persoa nos poda comunicar dende onde hai unha fraga, porque se trata de localizalas para preservalas, ou unhas especies relevantes que dando un paseo ves nunha fraga, ou se ves que hai algunha agresión a unha fraga que ti coñeces, pois tamén comunicalo. Neste formulario sinxelo recollemos os datos básicos, pois un enderezo de correo electrónico para poder contactar con esa persoa, pedir máis información, o lugar e concello do que nos van reportar. Hoxe en día necesario coordenadas ou unha ligazón a un Maps, a un Google Maps, que nos indique concretamente o sitio, porque a veces só con lugar e concello non damos atopado os lugares. Despois que diga que tipo de evento nos quere informar, se é a localización dunha fraga atlántica ou unha agresión, 4 ou 5 cuestións básicas e un apartado de comentarios libre. E con isto estaría.
Intentamos facelo sinxeliño para que a xente se anime, porque eu sei que a veces é un rollo poñerse a encher formularios e tal, e custa un pouco de traballo, pero inda así, se hai xente que non é amiga dos formularios ou que non se manexa cos ordenadores, tamén nos poden chamar por teléfono, como se fixo toda a vida, poden vir por aquí polo local a visitarnos ou enviar un email, pero o caso é que entre todos saquemos este tipo de información á luz, porque nós temos ollos no campo limitados, non? Entón, por iso dependemos tamén de que a xente colabore en certa medida. Máis xeitos de colaborar, aparte de encher un día un formulario e olvidarte máis do tema, pois un pode ser voluntario. Cando se fala de voluntariado, normalmente a xente pensa en accións de campo, pois ir a retirar invasoras ou a recoller lixo, que sí é voluntariado, pero tamén un pode ofrecer a súa experiencia. Igual hai alguén que sexa experto en leis e nos quere asesorar en como protexer as fragas ou en como emitir unha denuncia, ou alguén que sexa experto en grabación de vídeo e quere facer un vídeo superchulo para colgar na web ou nas redes sociais. Entón, cada un coa súa experiencia, e non ten por que ser relacionada coas ciencias nin a biología, pode aportar algo a este proxecto. Logo, compartir tamén algo sinxelo, pero tamén necesario, que cada un de nós lle conte a importancia das fragas, xa non que lle fale deste proxecto, senón a importancia das fragas atlánticas, que lle contes aos teus amigos, a tua familia, que o divulgas e o difundas. Para iso temos creado unha etiqueta para as redes sociais, que iso hoxe en día é inevitable, de fragas perdidas, de xeito que esta iniciativa chegue a maior cantidad de xente posible co obxectivo de, polo menos, xerar conciencia ou polo menos xerar certa reflexión entre a poboación, non? Que se paren a pensar neso que vos comentaba antes de Galicia que verde. Un pasiño máis alá, pois, custodia do territorio. Quen teña a sorte de ter un anaco de terra, ou mellor, un anaco de monte con fraga, pois pode ser partícipe directamente da súa conservación. Igual non sabe como facelo, pero para eso está a custodia do territorio, colaborar con propietarios ou con xestores, entidades conservacionistas para indicarles, darles pautas de como conservar ese tipo de ecosistemas. Un paso máis alá, donar. Non é imprescindible, que a veces cando se nos achegan a meten pasados pola rúa, se nos achegan unha ONG pedindo unha firma tal e cartos, bueno, é posible colaborar sen cartos, agora tamén os cartos, pois sí, son necesarios, como todo nesta vida. Entón, donar é unha das opcións, cada unha medida das súas posibilidades, ou o último paso, digamos, en canto a compromiso, pois sería casarse con Hábitat, facerse socio, e xa formar parte, digamos, desta gran familia e como masa social, formar parte tamén ou dar potencia á entidade, non? Pero cada unha destas cuestións é independente, o sea, cada un pode facer o que mellor lle vai en calquera momento sin necesidade de implicarse a lo grande, que a veces asusta un pouco a xente cando dice colabora con nós, colaborar, se sinten como eso, como que os queres amarrar, non é necesario. Xa estamos colaborando con un montón de entidades, non só para este proxecto, xa de antes, pero concretamente para esta cuestión de conservación das fragas atlánticas, pois hai, bueno, aí poño 6 porque son as que coñecemos agora, pero hai máis en Galicia e o gallás podamos chegar a coñecer, Fragas do Mandeo, entidade da que Hábitat é patrono, o sea, non só somos colaboradores, senón somos parte desa entidade, Bétula, Brexa, que son entidades que traballan tamén pola conservación do bosque atlántico, facendo custodia do territorio. Está moi ben porque un non chega a todas partes. En Hábitat temos como rango de actuación Galicia, pero as nosas mans son limitadas, os nosos ollos tamén, entón non podemos estar en todas partes. E colaborar con asociacións locais, que non quere dicir pequenas, quere dicir locais, que traballan nun territorio moi concreto e que o coñecen moi ben, é moi importante, porque chegan a cadar mellores obxectivos e chegan como máis lonxe. Estar no territorio a nivel local é moi importante para este tipo de proxectos. Tamén Quercus Sonora, Fragas do Ortegal, con quen empezamos a colaborar recentemente, coñecémolos recentemente, e a Asociación Galega de Custodia do Territorio, porque tamén levamos tempo
traballando, pois forman parte deste elenco de entidades amigas, que nos gusta chamarlles, e esperemos que isto vaya medrando no futuro. Non? A nosa intención é facer redes en positivo, colaborar, non restar. Porque pensamos que para a conservación das fragas todos sumamos. Aquí non se trata de ver quen conserva máis hectáreas, nin é unha competición, é cuestión de remar todos no mesmo sentido. E, bueno, ata aquí a presentación, que vedes que breve, non, de momento non hai moito que contar, porque é unha presentación de proxecto, é dicir, arranca hoxe. Esperamos dentro de uns meses ou un ano poder dar unha charla pois, dos obxectivos acadados, iremos desgranando todas estas cuestións que falamos aquí, de que especies hai na fraga, ou das ameazas hoxe en día para as fragas galegas, iremoslo desgranando en futuras charlas máis detalladas sobre temas concretos, pero, bueno, hoxe simplemente como apertura, digamos, desta iniciativa, pois, ata aquí queríamos chegar e agradecer a todos os compañeiros de Hábitat que estuveron traballando moi intensamente neste proxecto, tamén a colaboradores de todo tipo, a Martiño, que non sei se nos está seguindo desde casa, creo que sí, tamén un colaborador directo neste proxecto de Fragas Perdidas, a mecenas e persoas que se implicaron neste proxecto cando aínda non vira a luz, era só un embrión e pensaron que era interesante apoialo e, bueno, todos os colaboradores de Hábitat que tamén foron botando unha man, enviando fotos e demais. Así que moitas gracias a todos e, bueno, esperemos que isto chegue a bo porto. Non sei se alguén quere facer algún comentario, pregunta, calquera aclaración ou consulta ou simplemente expresar unha opinión, ou Manus en redes hai algo nos vas dicindo? Está moi guai o proxecto, parabéns, aparte que a páxina web está fantásticamente ben feita, o sea que tamén parabéns ás persoas que estiveron detrás. Tamén quero aquí agradecer, porque sei que hai persoas que fixeron posible todo isto, con un aporte tamén decidido de tempo e tamén de diñeiro. De parte, bueno, como socio de Hábitat, pues quero tamén facer aquí o agradecimento. Unha suxestión, simplemente, que penso que pode ser interesante. A mellor a figura de custodia, así de primeiras, pode sonar para unha persona así como un poquinho allea, pero eu introduciría aí o concepto de apadriñamento, o sea, de ser padriños dunha fraga. Incluso pode ser unha fraga propia. Eu, por exemplo, son propietario dunha pequena fraga e a min gustaríame participar nas fragas perdidas, por lo menos poñendo unha chincheta onde está a miña fraga, a miña fraguiña pequerrechiña, decir que eu son o padriño desa fraga. Realmente son o propietario, pero por lo menos, bueno, pero por lo menos que figure, claro, efectivamente, e despois, igual a mellor, poder contar algo sobre o que eu teño nesa fraga, porque eu estou facendo tamén un pequeno diario do que vai aparecendo nesa fraga e a mí gustaríame facer tamén participar a sociedade disso, a parte das especies que van aparecendo. Pois xa te vai tocar unha charla. Claro. Xa van pa 4 anos e teño que decir que está a Elona quimperiana xa poñendo ovos nos hábitats artificiais que fixe. Aparte, xa lle pillei o truco a esta especie, para que poña ovos. O sea, que mira. Bueno, perdona. Yo quería saber solamente qué relación tienes con el gobierno de la Xunta y, en general, cómo hay partes de la Xunta que ven este proyecto en favor o están en contra o ignoran, bueno, un poco como hablando antes. Deste proxecto concreto, de momento ignoran porque saiu hoxe e non creo que se enterasen, o sea, non creo que sexan conscientes de que era a presentación e demais. Veremos a ver no futuro como responden. Quizáis a nosa relación coa Xunta podería falar, Xunta directiva, polos anos que levades traballando. Por vellos, non? No, digo, por anos de relación. Eu teño unha ventaniña moi pequena, vos levades máis anos
A ver, tratando con eles directamente. ¿No? ¿dónde está Juan? Aquí está Juan. Antes de que Juan se me adiante. Vou a ser blandiño. Vamos a decir que non compartimos a política forestal da Xunta de Galicia como se leva a cabo e o efecto que ten, non só a forestal, sino outras políticas que teñen efecto sobre as fragas e sobre outros hábitats, pero neste caso sobre as fragas. Digamos que a liña que mantén de non ideolóxica, sino de actuación, a liña que hai detrás da actuación da política forestal da Xunta de Galicia é totalmente incompatible co que nos creemos que debe ser a conservación dos hábitats en xeral e das fragas en particular. Entón, desde ese punto de vista, non estamos aliñados. Non é incompatible porque, bueno, é evidente que se favorece, se premia e se impulsa unha política que basea o aproveitamento do medio natural en Galicia en base a explotacións forestais monoespecíficas que son todo o contrario do que defendemos aquí, que é o mantemento destes hábitats variados e diversos. E, ademais, as sinerxias que fan ese tipo de explotacións e outras como poden ser a dos parques eólicos cando unimos as vías de comunicación para acceder a eles, fan que cada vez a fragmentación de hábitats a parte da destrucción directa, estén pois o que se veía na fotografía que moi ben elexía Tocha de que as fragas están xa rodeadas por todos os lados, non? E que cada día pois reciben un pequeno mordisco, aí de forma ou pequeno ou grande, de forma silenciosa e van quedando acantonadas aqueles refuxios que pola pendiente dificultade de acceso ou pouco valor económico actual se foron quedando. É un poquinho onde están quedando esos reductos que queremos atopar e que queremos sacar a luz, darlles valor e rescatar, me atrevería a decir. Hombre, non me esperaba menos. Bueno, pois eu tamén traballo na Xunta, pero ahora estou aquí como socio do Grupo Naturalista Hábitat, no tempo libre podo falar o que quera, digo. Está grabando, non me importa, xa me coñece. Non pasa nada. Me poño unha careta así. No, bueno, a ver, que vexo un pouco de ingenuidade en algunhas preguntas, non? Porque, hombre, mañán hai unha cousa que se chama manifestación precisamente polas políticas que está levando a Xunta de convertir Galicia nun monocultivo de eucaliptos, non? Me refiro, non sei se sabedes que mañá hai unha manifestación. Si nosotros que estamos sensibilizados co tema medioambiental do Grupo Naturalista Hábitat non somos conscientes desto, pois falla algo, non? Para min, eu creo que temos que ter unha actitude máis comprometida, máis activista, bueno, polo menos eu penso así, porque isto non se queda solamente en actos deste tipo que son moi interesantes, sino hai unha, por así decirlo, unha política contraria a todo o que se está falando aquí. Eso de buscar o beneficio a curto plazo, a biodiversidade casi é un estorbo, non? Bueno, pois realmente, xa digo, un día sinalado porque todos estamos sensibilizados e xa estou preparando o bocadillo para mañán. Gracias, Juan. Alguna cuestión máis? Sí. Rudi. Quizá una pregunta un poco ingenua y no sé si tiene exactamente que ver con lo que has presentado. Yo creo que todos estamos de acuerdo que el bosque atlántico por antonomasia son las fragas de hume y a cada uno nos duele ver los eucaliptos que están invadiendo un poco por las acantilados y todo eso. Mi pregunta es, ¿qué hay que hacer? ¿Por qué están ahí? ¿Es la Junta? ¿Son los propietarios? ¿Falta dinero para darles unos 80 euros para que quiten los eucaliptos para plantar árboles autóctonas, por ejemplo? No debería ser tan caro porque
tanto no se saca del eucalipto. Tú necesitas plantaciones muy bien organizadas y lo que hay allí son cosas esporádicas. Entonces, ¿es falta de voluntad política? ¿Es resistencia de los propietarios? ¿O qué es al final? Pois mira, eu penso que deches o cóctel de factores, non? Como, igual que pasa nun ecosistema cando dís, hai un problema, normalmente non é só un único impacto, sino que son un conxunto deles, pois aquí tamén un conxunto de factores, penso eu. Si a falta de implicación da administración con cartos suma, pero non sei, tamén igual o descoñecemento ou desvalorización do que temos. Igual, claro, estou falando dun punto de vista moi urbanita, pero alguén que ten unha parcela de monte que é unha fraga, pois a mí me parece que tes un tesouro, pero hai xente que o ve como unha losa, non? Porque non pode plantar o que el quere ou porque non lle saca rendemento económico. Entón, hai moita xente que non valora o que ten, que son donos de territorio e non o valoran. E eu penso que iso tamén é complexo de resolver. En las esferas de Leume, concretamente, lo que pasa es lo que decías, el descontento de los propietarios. Cuando creo que fue en el 92, 93, cuando se hizo lo que es el Parque Natural, los propietarios vieron más prohibiciones que beneficios, entonces lo que hicieron fue plantar eucaliptos porque nadie les iba a decir lo que hacer en sus fincas. Entonces fue un poco como una venganza, realmente no como valorar lo que es lo que tenían, no, que realmente ahí lo que hizo una mala actuación a lo mejor la Xunta, que realmente lo que debería haber hecho, y eso nos lo decía Luis Costa, que fue director del parque, que en vez de invertir el dinero que se estaba invirtiendo en otras cosas lúdicas en el Parque Natural, se debería haber comprado las parcelas antes de perderlas. Ahora se ha perdido mucho. Entonces, lo que hay que hacer es conservar lo que queda, que eso es también la intención de este proyecto. Y en las fragas de Leume lo que está intentando hacer nosotros es apoyar a Betula, que es una de las entidades que está ahí. Entonces, yo creo que... Y luego concienciar a todos los propietarios de que lo que tienen es un tesoro realmente, ¿vale? Y que no nos suba mucho de precio para que lo podamos comprar. Del ayuntamiento, las personas que tienen fragas o así podían percibir una ayuda económica porque están oxigenando, por así decir, y conservando algo. En vez de, igual que el eucalipto tiene una ayuda económica, las fragas deberían de tener tamén unha ayuda económica. Se chegásemos a ese punto de valoración, ahora falase moito porque é algo real, non? Dos servizos ecosistémicos e do valor ou de monetizar eses servizos, non? Parece que se non lle podemos prezo a algo, non existe ou non ten valor. Entón, hai unha tendencia nas últimas décadas de poñer valor á natureza, para que a ver se así a xente se dá conta do que vale realmente, non? E, bueno, hai algún estudo, non sei se dicir piloto, algunha estima de canto custarían os servicios que dan as fragas se non houvese fragas. É dicir, se tuviésemos que depurar a auga porque non houvese un bosque que a depura, ou se tivéssemos que reter auga porque non é un bosque que a retén, ou depurar o aire, non? Ahora mesmo non teño as cifras na cabeza, verdade, pero é un estudo que quero buscar para como documentación para este proxecto, pero sí que poñe de manifesto eso, o que custan eses servizos, que parece que non saen gratis e non. Entón, se unha persoa é titular dun terreo, pois, idealmente sí podería percibir un beneficio económico polo servizo que dá ese bosque. Claro, quen lle dá ese beneficio económico? Quen lle paga? O Concello, o Estado, Europa, todos nós, aí xa ninguén quere soltar os cartos, pero conceptualmente non me parece mal enfoque. De todas formas, estamos nun punto, estamos no ano 2025, digamos que toda esta herencia destas últimas décadas de abandono do rural, pois foi expandindo o eucalipto dunha forma masiva. Ahora os cálculos, non vin ainda o cálculo exacto das cifras de eucaliptales que temos en Galicia, pero posiblemente superen as 600.000 hectáreas. É unha auténtica animalada, o sea, 600.000 hectáreas de eucaliptais é complejo. É unha desacción absoluta de la administración. Todas esas plantaciones ilegales, esas talas de fragas, se hizo la vista gorda
durante años. Ahora mismo, yo creo de todas formas, yo creo que este proyecto hoy día es muy oportuno, que nazca justo en este momento, porque yo creo que la Administración sí se está dando cuenta de que el nivel de aberración que tiene en el medio natural gallego es muy, muy importante. Y sí es cierto que yo sí que noto, bueno, a pesar de lo de Altri, lo de la manifestación de mañana y todo este problema que va, es posiblemente la sensación de las entidades conservacionistas, es que se va a incrementar incluso más la superficie de eucalipto porque hay que alimentar a este monstruo también. Pero yo creo que sí estoy viendo unos brotes verdes porque la Administración, por lo menos en el parque, en las Fragas de Leume, la foto que se veía donde ese bosque autóctono estaba arrinconado por eucaliptales era la entrada del Parque Natural de las Fragas de Leume. Esa foto que se veía, ese bosque caducifolio rodeado, ¿no? Esa es la entrada al Parque Natural de las Fragas de Leume. La Administración desde hace año y pico está comprando fragas en el Leume, está gastando 1 millón de euros aproximadamente y está comprando a los propietarios. Eso que debía de haber hecho hace décadas, lo está haciendo ahora porque no le queda más remedio. Están defendiendo y vendiendo para el turismo y para que la gente visite las Fragas de Leume un entorno que cuando llega allí el turista se le cae la cara de pena de ver cómo está el parque. Y esto le ha llegado a la Administración. Le ha llegado a la Administración y yo creo que algunos pasos, por ejemplo, en el Parque Nacional de las Illas Atlánticas también se están haciendo cosas. Bueno, por no ser muy derrotistas y muy negativos, ¿no? Sí, sí. Pero bueno, el panorama pinta mal y sobre todo con esta aprobación a ver cómo deriva el tema de Altri. De todas formas, sí es cierto que las fragas, igual al público en general, y le decimos que es una fraga y todo el mundo piensa en una carballeira, ¿no? En carballos, ¿no? Una fraga digamos que de nuestra zona de influencia tiene unas 22 especies de árboles que podríamos hablar de lo que sí conformarían una fraga, ¿no? Y bueno, yo creo que también hablamos con personas que igual no son gallegas, que vienen de Madrid a hacer turismo y tal, y de, joder, ¿qué comunidad autónoma tenéis tan bonita? Qué verde, qué pasada. Y yo en algún viaje que he coincidido con mi mujer, hablando con gente de otras comunidades autónomas, de Madrid y tal, y dices que es un auténtico paraíso lo que tenéis. Y yo cuando, claro, intento explicarles lo que realmente tenemos, no se lo creen. Realmente falta explicar mucho, realmente, a veces cuando empezó este proyecto hablábamos de unas comparativas, ¿no? Igual las plantaciones de aceite de palma en las zonas de las islas de Borneo, por ahí en la zona de Asia, pues se puede equiparar a lo que tenemos aquí realmente. Es que hemos perdido mucha superficie ocupada, no solo estamos hablando que hemos perdido fragas, que habría más o menos hace X miles de años, hemos perdido turberas, ecosistemas súper valiosos, de media montaña, de brezales. Ya no solo las fragas es un ejemplo de a dónde se quedan acantonadas hoy día, pero por el camino hemos perdido cantidad de hábitats muy, muy importantes en biodiversidad. En este caso enfrentamos un poco la protección y por lo menos poner esas chinchetas o esos lugares. Yo también tengo un trozo de fraga en las Fragas de Leume y también pues esa chincheta y ese diario tendría que hacerlo, igual que Damián. En vez de una ciudad monumental, podríamos hacer una fraga o bosque monumental. En vez de, no sé, buscar un tipo de ayuda, igual que decimos una ciudad monumental, pues podemos hacer una fraga monumental. Sí, claro, cuando hablamos de Santiago de Compostela, de su catedral, realmente también son catedrales. Los bosques primitivos, los bosques nativos, que tienen cientos de años, también son auténticas catedrales naturales, ¿no? Sí, por ahí se podría ir. Pero bueno, yo creo que hoy día queda mucho recorrido, mucho que educar, que divulgar y creo que con la divulgación y cuando la gente coge conciencia también defiende más. Sí es cierto, como estos días me comentaban, que competir con el dinero y con el eucalipto es muy complicado. Me comentaba el otro día un propietario que vendió una hectárea de eucalipto en una zona del interior de Galicia y le pagaron a 57 euros la tonelada. Es un auténtico disparate a nivel económico. Nadie compite con eso. Que por una hectárea que tú cortes te paguen 20.000 euros, no hay conservacionista que pueda mantener ante un propietario del rural que eso no debe de hacerlo. Entonces, seguirán cortando fragas, se saltarán la ley y seguirán plantando, porque realmente quien tiene que poner orden aquí es la Administración y no la pone. No la pone porque todos somos conscientes de la cantidad de denuncias ambientales que se acumulan en las mesas de funcionarios que no las dan para adelante. Pero claro, yo con estos precios, ¿cómo Altri no se va a frotar las manos
este tipo de iniciativas y los propietarios. Al final, el sector forestal del eucalipto en Galicia, creo que, si no me equivoco, factura unos 2.500 millones de euros al año. Es un auténtico monstruo. Y yo creo, y lo hablaba con Damián hace un par de días o ayer, que yo creo que incluso el sector forestal, el sector de la celulosa, tendría que financiar la recuperación del medio ambiente gallego, en el sentido de que todo ese dinero que realmente se está gastando en la defensa ambiental, en la defensa contra incendios, que se lo estamos pagando al propietario de los eucaliptales, al final todo ese beneficio económico tan gigante, pues debían de tener un impuesto bien gordo para intentar, pues, por lo menos las 9.000 hectáreas de las fragas del Eume, tenerlas perfectas, ¿no? Y así podríamos hablar de otras fragas que van subsistiendo ahí de forma residual, pero bueno, por lo menos ampliarlas, hacer una conectividad. ¿Cómo tenemos la Red Natura 2000? Pues mínima, es a la mínima expresión. Se me dis que temos unha Red Natura 2000 que vai perfecta, que está chapó, pero non, o sea, están desprotegidas. O sea, o feito son espazos naturais desprotegidos. O tema bueno, é que hai moitas cousas que se falaron, pero eu a política ambiental da Xunta definiría cunha palabra, estafa. É unha estafa. E non de agora, hai moito tempo. A nivel de publicidade, a nivel práctico, de conservación, non existe a conservación, ni siquiera nos espazos naturales protegidos, facilitan as ilegalidades, o sea, que se salten a lei, que se incumpra a lei, e cando hai denuncias que non haxa, digamos, un castigo por iso. Eu o comparo con, o sea, salvando distancias, cun país de bananero, pero é que é así. Entón, nos temos que movernos nestes rescoldos, como se queimaran todo o medio natural galego, e nos estamos movendo nos rescoldos, intentando ver que se salvou. O sea, as poucas cousas que salvaron dese enorme incendio. Estamos nese punto, efectivamente. É moi triste, pero estivemos a isto de que a Red Natura pois chegara a unha, pois máis ou menos cerca do 20%, alguén o parou en algún momento, perdemos moitos hábitats naturais, as brañas do Deo se estragaron, outros sitios que podían estar dentro de todos os 1000 horas mesmo xa perderon os valores naturais. Lugares que eran candidatos, por exemplo, a cepas, como a Terra Chá, perderon os valores naturais. E de feito saíron da lista de lugares importantes para as aves. Está pasando diante de nós. E ainda por riba, queren ir a Fitur e vendéndonos que Galicia é un refuxio climático. Eso non lo venden, e non lo fan creer. E despois o que, xa termino, hai unha cousa que tamén un problema que é que hai un turismo acrítico, moitos deles asociados ao Camiño de Santiago e visitantes, que van ao bulto, o sea, non ven nada, o sea, van coa idea e a experiencia que... Exactamente, van a iso. E todo o demais dá igual. Eu, bueno, sinto un poquinho tamén vergonza de ter participado tamén en facer promoción do turismo ornitolóxico nese momento, dicindo que Galicia é un destino para visitar desde o punto de vista, de feito, os contidos da web de Tour Galicia participei neles, e agora digo que me sinto estafado. É unha estafa. Perdón. Sí, nada. Bueno, eu quería dicir que a efectos prácticos a Xunta axudou a crear un entorno no que plantar eucalipto é moi fácil. É dicir, se eu teño unha parcela grande ou pequena e quero plantar eucalipto, teño que dedicar do meu tempo, pois, non sei, un par de horas. Teño todo chave en man, é dicir, ven un tractor, tritura todo, ven outro xa pon as tal, e nem teño que ir pola parcela. E hai un entorno que a Xunta axudou a crear, non solo, pero, bueno, por suposto, a Xunta colabora en crear ese entorno de forma que calquer destes, calquera propietario, pois quere plantar eucalipto en terreno agrícola, en terreno, tiña unha carballeira, enseguida todo o mundo che di, se tes carballos estás perdido. Non, destrozas a carballeira e non che pasa absolutamente nada. Eso é a práctica.
un paseo polos montes, eu, que son da zona de Carral, asómbrame que eu creo que xa non quedan carballos, pero ainda así sigo vendo amontonados carballos, e dicir, pero onde estaban estes carballos? Creen que xa non había ningún, lógicamente cada vez menos. E miras a paisaxe, e antes vías algo que non era eucalipto de vez en cando, cada vez menos. Bueno, iso por unha parte, é dicir, a parte do eucalipto está super favorecida, ten un entorno super favorable económicamente e de infraestructuras e de todo. E a Xunta non solamente fai eso, senón que podía dicir, bueno, hai unha parte da poboación, hai xente, como vimos aquí, que di, bueno, eu na miña leira, no meu terreno, no que heredei dos meus pais, non sei o que facer, pero non quero plantar eucalipto. E resulta enormemente difícil a alternativa. Podía a Xunta, por exemplo, teóricamente dicir, bueno, vamos a seguir con estes, o 99% de eucalipto, pero vamos a axudar ao 1% destes pardillos que queren plantar outra cousa. Non hai axuda, non hai un mecanismo que lles facilite un asesoramento, etc. Incluso para vender a madeira estás en mans de, bueno, madeira que é máis valiosa que o eucalipto, pagan xa moito menos. E simplemente para iso, para conseguir iso, a Xunta non ten que facer nada, simplemente non fai nada. Por un lado, crea un entorno favorable, e por outro, non fai nada. E dáse a tormenta perfecta. Era iso. Por iso se explica que bueno, ti plantarías ou conservarías a túa fraga porque te empeñaches e dedicaches moitas horas. Pero hai xente que me di, que fago? Eu non lle sei dicir, mira, non lle sei recomendar. Dicir, bueno, planta castaño, non sei recomendarlle. Non sei recomendarlle porque non hai un entorno favorable, a menos que un este moi empeñado e eu teña moi claro, pero non hai un entorno favorable. Pero non solamente non fan nada, é que prexudican, porque unha das cousas que máis se di cando alguén ten unha fraga é que tes que limpala. Cando tes eucaliptos, a empresa maderera que che leva a parcela, eso xa non te tes que preocupar por nada diso. En cambio, se tes unha parcela con carballos, con o que sexa, ti se non limpas, ao cabo dun tempo, ao mellor tes unha... A esas denuncias sí que as moven. Esas denuncias sí que chegan aos propietarios. Entón, aí tes que pensar un pouco se as denuncias de eucaliptos case non chegan, de eucaliptos ilegais, de plantacións, e as que teñen para parcelas que teñen hábitats naturais ou que sexan, autóctonas, que logo reciben a notita na casa. Esas sí que chegan ao seu destino. Entón, claro, aí hai a balanza está moito tirando para un lado e non para... Non é equilibrada, polo menos podería ser equilibrada e intentar que a lei se cumpla en todos os ámbitos, pero neste caso, pecha os ollos nun lado e fai o foco noutros para que os outros se cambien de acera. Sí, bueno, eu contrastaría as cifras que se deron aí, que son de public reportaxe dos miles de millóns de euros que dá o eucalipto. Non é así. Se mirades as estatísticas, o ano pasado, sabedes canto lle deron aos propietarios pola corta de eucaliptos en Galicia? Cantos cartos? Alguén o sabe? Aos propietarios, Pois debería de sabelos. Non estamos no Grupo Naturalista Hábitat. Bueno, non, é que ti dixeches unha cifra que é de public reportaxe da Voz de Galicia. É que nos queremos eso, incluso 164 millóns. Sabedes canto costa pagar os lumes a todos? 200 millóns. Entonces, estamos pagando eso de que non custa nada, é mentira. A Xunta está favorecendo unha industria que é contraria a todo o que... con fondos propios. Sabedes que hai fondos europeos e fondos propios. Europa non permite que se invistan os cartos en bombeiros, sino que investes en unha política que evite os lumes, que ordenes o territorio, que fagas, pero que non fagas un continuo
como se pretende ahora con Altri, continuo desde aquí hasta Navia, porque faltaba o medio de Galicia. O corazón de Galicia é onde faltaba poñer unha navalla aí para meter o eucalipto, para que a xente dali se vexa incentivada durante un tempo para cambiar o uso do solo. E iso é un atentado de todo tipo. Pero digo que non nos creamos a propaganda, os publireportaxes, nin de ENCE, nin da propia Xunta, nin de Altri por estes días, non? Porque son mentiras. É realmente moito máis caro, pero bueno, vou a dar un poquinho de esperanza. Sabedes que hai unha lei de restauración da natureza, que en Europa se aposta por eso, se aposta por a infraestructura verde, que es que poñer en valor unha fraga é unha infraestructura verde para todos estes servicios ecosistémicos, para a depuración da auga, para a fixación de carbono, para evitar lumes, para a biodiversidade, non? Que pode haber. Pois todo eso é o que hai que poñer en valor, e para eso estamos, bueno, estades os que entendedes máis do tema da biodiversidade, para poñer en valor esos servicios que un eucaliptal non dá. Sabes que están pedindo dinheiro para os servicios ecosistémicos da hábitat de non sabías eso? Claro, porque servicios ecosistémicos son 4. Son servizos de apoio, de abastecimento, de regulación e culturais. Está solicitando axudas porque decían que son lugares de lecer. Sí, de lecer, de ocio. Claro, entonces din que o Souto da Retorta en Chavín, que atrae non sei cantos visitantes, que en lugar de ocio, entonces piden axudas por servicios ecosistémicos para un eucaliptal. E o tema do carbono, da fixación de carbono, están dicindo que as plantacións de eucalipto, e aparte poñeno en Lago de Galicia, ademais, que son fixadoras de carbono, pero o balance de carbono das plantacións de eucalipto é a débeda, porque o que fixan en carbono os eucaliptos libérase en todo o proceso de corta, transporte, cando roturas o terreo, oxídase o carbono, se libera, e despois a produción da pasta nas celulosas, por cada tonelada de madeira que entra, libérase o triple en carbono. Entón, ao final, que fixación vamos ter así? Claro, pero aí tens que facer unha análise de ciclo. Porque é moi fácil dicir, esta árbore fixa carbono. Claro, todas as árbores fixan carbono. Bueno, vou a dar un dato que non sei se fuchedes conscientes, pero houve dimisións, algunha dimisión na Xunta de Galicia, tamén hai xente honorable, non? Que non quixo asignar o informe favorable a Altri. E estaba, se chama Axencia da Industria Forestal. Bueno, pois hubo un director que dimitiu e unha enxeñera de Montes que tamén dimitiu porque non estaba de acordo con esa política forestal. Por qué? Porque se estaba utilizando, eles creían que isto de utilizar madeira para construción, que sería, por exemplo, como se facía antes, non ter madeira de calidade para que dure, pois eu que sei, a mellor 40, 50 anos antes de cortar, eso podría ter un maior valor ecolóxico, pero nin siquiera deixaron que eso prosperara. E realmente eso sí que fixaría máis carbono no solo, porque non ten tan extractivo, permite que haxa follas das caducifolias, e ademais que crearía unha economía de sustituir o formigón, os plásticos e tal, pola madeira, polas construcións en madeira. E todo eso, claro, onde vai haber espacio para as plantacións de calidade, de madeira de calidade, se vai estar todo plantado polo eucalipto? Pois as tabulacións que se fan non é o mesmo fabricar papel higiénico que fabricar mobles que duran a mellor 100 anos, como os que había antes de Castiñeiro, etc. E entonces, eso é un fraude para o tema da fixación de CO2.
para un enxeñeiro ou dous que tiñamos con cabeciña dimiten. Sí, bueno, outros non. Eu penso, como dixo antes Santi, que temos que ver os brotes verdes. Bueno, xa, pero temos que aproveitar. Claro, os brotes verdes temos. Claro, o que hai que facer, tes razón tamén, Xoán, hai que divulgar, como ben se dicía ao principio, dar información, manifestarse, divulgar, pero isto ten que chegar, se chega a xente, tarde ou temprano chegará aos políticos. E algún lle caerá a cara de vergoña. Algún. Bueno, vale, algúns non teñen. Sí, pero dependen do voto da xente. Ese, claro, entón, a sartén témola tamén nós polo mango. Hai que saber votar, como digo eu. Entonces, estas informacións, o de Altri, totalmente, hai que votar aí, enfrentarse. Nós no Grupo Naturalista Hábitat facemos moitas alegacións, moitas denuncias, oxalá outras entidades nos copiaran, fixeran o mesmo, nos cas más e cos ollos que temos, impulsamos todo o que podamos. É un pouco o que Ato comentou, eses 4, coñecer, divulgar, colaborar. O tema da colaboración, o que poidamos cada un, o que sea experto en leyes, que nos axude a facer alegacións, que o que sexa experto en, non sei, en escritura, en poemas, pode facer un poema contra Altri, o que sea experto en periodismo, que un artículo, na televisión, facer programas. Tamén. Santi, colaborando na televisión de Galicia unha vez, facendo impulsos, dando que a xente coñeza, que sepa o problema e que colabore. O sea, yo creo que o importante deste proxecto, xa o remarcou a Ato, e moi ben, que todos demos de poñer un granito de arena. Se o facemos todos e non nos quedamos de manos cruzadas, vamos a chegar un pouquiño máis lonxe. E canto máis se divulgue e máis cheguemos a xente, ao final a xente non toda vai ser quedarse sentada. Van empezar a facer, os que teñan fragas, como o caso de Damián, o tema económico, moi importante, a doazón. Eu como tesoreiro do Grupo Naturalista, unha cousa, non se remarcou aí, pero é importante. Nestas colaboracións, o tema de que a xente nos aporte fotos, pero eu me preocupei bastante en que tanto as cotas dos socios como as doacións, agora, aproveitando do cambio da lei, o 80% desgrava na renda. Ocorreuselle aquí a un tolo que sabía de números. Pois, neste ano hemos visto como desgrava. Iso a xente o ve. Mira estes, que ben o fan. Unha doazón hasta 250 euros te va a desgravar 200. Unha empresa, o 50%. Se vamos chegando pouquinho a pouco e damos a información, a xente vai deixar un pouco de pensar que é verdade, plantar eucalipto é rentable. Pero, ollo, que está pasando co xabarín? Se o eucalipto desertiza o terreo, o xabarín non é tonto, ven as urbes a comer o que é máis fácil. A xente xa está asustada, pois que pensen que isto eucalipto tamén afectou para que xabarín e especies estén chegando, e agora a xente está asustada con eso. Se nós, desde o que podamos, desde o Grupo Naturalista Hábitat, empezamos un pouquiño a informar a xente e dar os nosos puntos de vista e colaborar é básico. É cambiar un pouco a educación da xente. A xente o vai a ver. Non todos se van quedar sentados. Entonces, eu intento poñer o meu graniño da area e seguir. Eu quería falar ben do Grupo Naturalista Hábitat unha vez. Non, vamos a ver, aquí hai xente que non quero nomear que está tomando unha atitude na contorna
pois moi activa e, bueno, quería vos decir que, bueno, sabedes do problema que hai, contábamos outro día, que a declaración do encoro de cebre eutrofizado e declaración das zonas vulnerables, pois hai unha cousa que vos anuncio, o Salto Diario quere facer unha reportaxe no Monte Xalo, donde nace o Barcés, donde queren facer unha barbaridade como é acabar cas brañas que hai arriba no nacemento do Barcés, non? Claro, eso é unha barbaridade porque esas brañas, turbeiras, berzais atlánticos húmidos, pois son unha verdadeira esponxa que regula o ciclo hidrolóxico. Entón, a mí me extraña que xente, bueno, Balsa, Estrella Galicia, non den a cara. Me parecen cobardes. Porque esa braña, realmente é o servicio ecosistémico mellor que hai para evitar que se perxudique pois a calidade e a cantidade de auga. Estamos vendo ahora, pero bueno, o descoñecemento é tan grande, a ignorancia é tan grande. E temos que como chegar a estas grandes empresas para que non fagan tonterías e que fagan cousas útiles, non? Pero xa digo, que vai en perxudicio de todos os habitantes da contorna da Coruña que se faga esa barbaridade. Vai en contra de calquer principio que pide a Unión Europea de non causar un dano significativo ao medio ambiente, porque vamos a cargarnos o carbono que hai almacenado aí en esas turbeiras, en esas zonas húmidas, vamos a perxudicar o ciclo hidrolóxico, a calidade da auga, estamos vendo a necesidade desa infraestructura verde para evitar as avenidas, como vimos nas zonas estas do sur, onde non hai estas ponxas que son a terra, a turba, a materia orgánica do solo, todo eso fai unha labor que como é posible que se cambie por uns cartos para especular. Así que aquí hai xente que gracias a eso pois vai a explicar nun documental do Salto Diario pois todo isto que outros non son capaces de ver, a ver se lle cae a cara de vergoña. Eu propoño publicar ese documental aquí. Creo que tocamos todos os paus. Pasamos das fragas aos ríos, das brañas, as turbeiras. Bueno, que está claro que nos enfrentamos a xigantes, pero non vamos deixar que nos pisen. Quer dizer, por moi negro que vexamos o panorama, quedarse sentado no sofá, pois non é unha opción. Entón, hai que arrimar o ombro e facer o que cada un de nos poda. Colaborar. E nada, gracias novamente por vir. Ahora vamos tomar algo... Hai unha pregunta online. Vaya, pasamos dos online olímpicamente e estaban aí esperando o turno. Ui. Vale, indica Rocío Bernal. Poderíades dicir que organismos poden axudarme a cuidar dos terreos que teño nas fragas do Eume? Bueno, esta pregunta lanzada así, sen saber o terreo, habría que ver que terreo é, que vegetación ten actualmente, pero esta é unha clara actuación de custodia, vamos, unha persoa que ten, parece ser un terreo, e que se preocupa por como poder cuidalo. Eu penso que agora non podemos responder a esta pregunta dun xeito satisfactorio ou concluinte, pero sí que estaría ben, Rocío, falar contigo se tes esta preocupación e bueno, ver que se pode facer, coñecer ese terreo e ver que valores ten e como se pode mellorar. Pois agora xa sí. Pregunta. Vale, pois entón eso, ata aquí. Vamos tomar un pinchito para despedir este evento.